Response. Music. Response. Music. Response. Music. Response. Music that triggers some kind of response. Hola a todo o mundo. Dei todo por este festival durante anos. Este ano son un xoguete roto abandonado. Por iso secuestrei o Making of. Making of. Isto non é un farol, é un DVD. Vou vos a poñer un avance. Vou totalmente en serio. Esta é a miña petición. Primeiro, 100 litros de cerveza para min e para os meus amigos. Iño tamén me vale. Segundo, 100 entradas para todas as salas. Terceiro, a creación dun premio que leva o meu nombre. Cuarta e por último, unha cena íntima ca Camila Bosa. Ou se non ser o novo Me cago en Dios. Ou se non ser o novo director do Festival de Cans. Se non teño resposta, perderei desisto. Por parte de ir para a cárcel, me cago en Dios. Quieto parado. Quieto parado.